Vamos, espectro testán. Non ves ningunha rata? Polo de agora. Nin agora nin nunca. Serás tú, Zaro. Disfruta da túa primeira travesía, Marcelo. Se volver a nacer, cousa que non desexo, sería mariñeiro. Ratas. Metédevos dentro e pechade todo. A culpa non é vosa, é miña. Non é culpa de Fernando VII. A gran rata. Tranquilízate. Hazme ese escaballo que sae da miña velocidade. ¡Ah, que no sé! Un aviso autista menos. ¡Ah!